Si te apetece algo boa hora de tapear, no lo dudes. Mar e Bellota ofrece siempre los mejores pinchos y raciones. A mayor variedad de embutidos de terra, ibéricos, queixos y comanón, regados con amplia selección de los mejores viños. Conservas, licores y todos los productos selectos de la zona. Para mercar o mejor o gozar de momentos suculentos, no lo dudes. Mar e Bellota. Unha performance servirá para inaugurar mañá martes 17 de agosto na Casa da Xuventude de Chantada a exposición Plastic Memories da artista cubana Beverly Mojena Ruiz. Será a partir das 6 da tarde neste centro. Todas as persoas que o desexen poderán ademais participar dun xeito máis ou menos activo neste acto. A temática da exposición estará nunha mirada crítica ao plástico. Falará sobre a moda, as bolsas, emblemas das marcas e, en definitiva, sobre certos aspectos da sociedade de consumo co objetivo de reflexionar sobre a relatividade do valor e o uso da arte. Beverly convidaranos a pensar nos límites entre o funcional e o inútil, entre o coleccionable e o artístico. A entrada será, como sempre, libre e gratuita e haberá tamén unha pequena merenda.